A Audiencia Provincial de Pontevedra impón unha pena de 3 anos de cadea a 4 homes acusados de asaltar no aparcadoiro da Lanzada un home e retelo durante horas para roubarlle cartos da tarxeta e pedir un rescate. Hoxe estaba previsto que se celebrase o xuízo, pero as partes acabaron chegando a un acordo de conformidade. Os acusados recoñeceron os feitos que tiveron lugar no 2017. Que tal, saúdos? Novo golpe á venda e distribución de droga a pequena escala no Barbanza, desta volta na Pobra. A Garda Civil detivo nesta localidade 3 persoas acusadas presuntamente dun delito contra a saúde pública. Practicáronse rexistros en 2 pisos do centro, onde se tería incautado unha importante cantidade de droga, así como cartos en metálico e diversos útiles para a manipulación destas sustancias. A praia de Silgar, en Sanxenxo, acolleu un simulacro dun rescate cun dron dunha persoa que estaba afogando. Trátase dunha ferramenta que serviría para complementar o traballo dos socorristas, un servizo que xa se usa en praias da Comunidade Valenciana e que agora tamén Sanxenxo estuda implementar. O futuro colexio de Portosín podería entrar en servizo pro curso 25-26. Estes son os prazos que manexa o Executivo local, inmerso agora no proceso de adquisición dos terreos para poñelos a disposición de educación. Con varios propietarios xa hai acordo, mentres no que noutros casos haberá que recorrer a expropiación. Noia rende homenaxe ao remeiro Caetano Horta. O Teatro Coliseo Noela foi o lugar escollido de xeito excepcional para celebrar un pleno extraordinario de homenaxe a un dos deportistas locais máis laureados. Alí fíxoselle entrega da medalla de ouro do Concello. O noiés disputará este verán os seus segundos Xogos Olímpicos con tan só 21 anos. E a organización da Gladiator Race non tira a toalla. Esta mañá presentaron no Concello de Pontevedra a cita que se celebrará esta fin de semana. Iso sí, están a traballar arreo para que sexa posible. O pasado xoves perderon todo o material que se ia utilizar na proba nun incendio que están convencidos foi intencionado. Con todo isto, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Novo golpe á venda e distribución de droga a pequena escala no Barbanza, esta vez na Pobra. A Garda Civil detivo nesta localidade 3 persoas acusadas presuntamente dun delito contra a saúde pública. 2 pisos situados en pleno centro urbano, na rúa de San Roque, eran lugar frecuentado por toxicómanos. Foron as propias queixas dos residentes da zona os que levantaron as sospeitas, polo que se iniciou unha investigación por parte do Instituto Armado que deu como resultado a detención destas 3 persoas. A espera de que trascendan os datos a nivel oficial, nos rexistros practicados nestes 2 domicilios incautouse unha importante cantidade de drogas, así como cartos en metálico e diversos útiles para a manipulación destas sustancias. 3 anos de cadea é a pena que a sección 2 da Audiencia Provincial de Pontevedra impón a 4 homes acusados de asaltar no aparcadoiro da Lanzada un home e retelo durante horas para roubarlle cartos da tarxeta e pedir un rescate. Os feitos producíronse no 2017 e hoxe estaba previsto que se celebrase o xuízo. Finalmente non foi preciso, xa que as partes chegaron a un acordo de conformidade. Os acusados recoñeceron os feitos e aceptaron a condena pactada coa Fiscalía, unha pena de 2 anos de prisión polo delito de detención ilegal, un por roubo con intimidación e un mes de multa polo delito de estafa. Ademais do atenuante de confesión, o Ministerio Público tivo en conta as dilacións indebidas no xuízo do caso. Tamén quen fora a vítima se retirou como acusación particular hai varios meses. Así as cousas, ningún dos 4 acusados irá á prisión. Acordouse a suspensión das penas por espazo de 2 anos, sempre e cando non volvan delinquir neste tempo. Mais asuntos, o Pleno de Ribeira aprobou a modificación do contrato de abastecemento de auga e saneamento do Concello. Databa do ano 2010, polo que era necesaria unha actualización técnica para recoller os novos servizos que se puxeron en marcha nestes anos. Elimínanse así varios puntos de bombeo e incorpóranse novas instalacións como os tanques de tormenta das depuradoras de Corrubedo e Ribeira. Durante o Pleno, a Corporación tamén deu luz verde a un crédito extraordinario por importe de 79.000 euros para asumir o arranxo
desaloxo das deficiencias do aparcadoiro do Centenario. Financiarase con cargo o remanente de tesourería para garantir a seguridade e o correcto funcionamento da instalación. Estamos a piques de arrancar o mes de xuño. No concello de Sanxenxo xa se preparan para unha campaña de verán que agardan vai ser moi positiva para o municipio. As previsións son boas e dentro do concello agardan máis afluencia que nas últimas campañas. Mesmo se atreven a vaticinar que vai ser un verán histórico. O que palpo no ambiente que vai ser un gran bo non solamente para Sanxenxo, senón para toda Galicia, eu creo que en xeral para España. Eu creo que cada vez a xente aprendemos desde a pandemia que temos que viaxar máis, aproveitar o tempo. A vida, lamentablemente, vivimos poucos anos, tiñamos que vivir moitos máis, e eu creo que a xente que se empeza a mover e tal, a buscar un destino como Sanxenxo, que eu invito que se veña aquí, pois eu creo que é un destino que pode compatibilizar o que é o descanso coa diversión que busca moitas persoas no verán. Por tanto, eu animo a que tal. Creo que vai ser un verán moi bo, eu creo que vai a ser histórico, mellor que os anteriores. Seguimos en Sanxenxo. A praia de Silgar acolleu un simulacro dun rescate cun dron dunha persoa que estaba afogando. Trátase dunha ferramenta que serviría para complementar o traballo dos socorristas. O dron achégase ata esa persoa en apuros, lánzalle un chaleco salvavidas e comunícase con ela a través de voz. Un servizo que xa se usa en praias da Comunidade Valenciana e que agora tamén Sanxenxo estuda implementar. Así se ve dende o propio dron o rescate dunha persoa en apuros no mar, e así se ve dende terra. O areal de Silgar en Sanxenxo foi o escenario escollido para este simulacro no que as novas tecnoloxías serven de apoio ao traballo dos socorristas. Carlos foi o voluntario que quixo formar parte desta demostración, bordou o papel de persoa que estaba afogando. A súa chamada de auxilio, o dron conseguiu asistilo en tan só 10 segundos. Lo que hemos hecho es un ejercicio donde una persona se encontraba con problemas en el medio acuático, hemos soltado un chaleco salvavidas que se hincha de manera automática, unido por un cabo que hasta que no lo coge él no se desancla. O dron, que tamén se pode empregar como ferramenta preventiva, conta ademais con cámara e un altofalante a través do que o piloto ou os socorristas poden comunicarse coa vítima. Esto es un simulacro. Nos permite comunicarnos con los bañistas, tanto para cualquier tipo de mensaje por peligrosidad que podamos tener de bandera roja o para tranquilizar a la persona que está siendo rescatada. Este exercicio práctico está promovido dende o programa Bandeira Azul. La idea es divulgar recursos que sirven para prevenir accidentes, para prevenir la muerte por ahogamiento. Sabéis que ADEAC insiste mucho en el criterio de la seguridad en las playas con bandera azul y apoyamos cualquier iniciativa que sirva para que la gente siga viva. Os primeiros drons de rescate en praias comezaron a empregarse no 2017 na Comunidade Valenciana. Agora Sanxenxo estuda o xeito de poder implementar este servizo tamén aquí. A ver si podemos invertir este año, que ya está todo prácticamente cerrado, pero vamos a intentar a ver si podemos hacer alguna cosa ya más real durante por lo menos un mes ahora aquí en Sanxenxo. Tanto responsables do proxecto como o propio alcalde subliñan que esta ferramenta en ningún dos casos serve para sustituir os socorristas, pero sí para facer máis efectivo o seu traballo. Neste sentido, Telmo Martín avanzou que os socorristas comezarán a vixiar esta fin de semana as 4 primeiras praias das 17 que contarán con este servizo. Este verán haberá máis de 80 efectivos no municipio. Nos vamos a ter 83 socorristas constantemente nas praias, nas 17 praias de bandeira azul, pero é moi difícil conseguir socorristas. Cando externalizas o servicio é porque é máis fácil unha empresa que busque socorristas que os contrate. Nós temos uns procedimentos moi complicados e cando algún dos que viñan socorristas van a outro destino, van a outro traballo porque o fan solamente no verán, quedas colgado e non podemos permitirnos de non ter seguridade nas playas e intentamos ao máximo que haxa socorristas en todas. Bueno, pois ao mesmo tempo no que se testaba ese dron, a praia de Silgar acollía tamén outro simulacro de rescate doutra persoa. Neste caso foi coa intervención dun helicóptero que se encargou de simular o auxilio dunha persoa que tamén estaba afogando no mar. No operativo tamén participou unha embarcación. Desenvolveron o seu traballo baixo a atenta mirada da rapazada do Colexio da Florida, que observou con moita atención como se desenvolvía este simulacro dende a contorna da Praza dos Barcos. Tamén moita expectación por parte dos primeiros bañistas que se daban hoxe cita en Silgar, así como das persoas que xa paseaban pola zona nese momento. Ao mesmo tempo puideron ver por unha banda esta intervención deste helicóptero e pola outra, como lles acabamos de comentar, o rescate dese outro bañista auxiliado por un dron.
Este venres arranca en Ribeira a mostra de teatro infantil. Coñecemos os detalles do programa logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Non hai data para a retirada dos volardos instalados polo Concello de Pontevedra na Rúa Peregrina. Dende o goberno local apuntan o éxito da medida que supuxo, din, unha reducción importante no tráfico das rúas da contorna. A pesar de que o balance é positivo, recoñecen que aínda hai condutores despistados que intentan pasar entre eles. Mes e medio despois de que o Concello de Pontevedra decidira a súa instalación, os pivotes da Rúa Peregrina están a conseguir o obxectivo que buscaba o goberno local. Notouse os problemas que se tían detectados desapareceron, o tráfico nas vías que dan acceso tamén baixou, e tamén o que é o sostimento das lousetas ou que sexa, que prácticamente tienen que estar ali todas as semanas, pois desapareceu. As cousas dende o Concello recoñecen que aínda hai condutores despistados que non saben da existencia destes pivotes e pretenden seguir empregando este traxecto como atallo. O que si se detecta, como era previsível, é que de vez en cando pois aparece alguén que tiña o hábito de cruzar por aí por onde non debía, e que volve ao cabo de 3 meses, ou que sea, a facer outra cosa, volve a intentalo, despois ten que dar volta e ir por outro lado, e ir por onde tiña que ir. Mesmo esta fin de semana intentou pasar entre os pivotes un vehículo da Policía Nacional. O momento foi fotografado polos veciños que trasladaron as imaxes ao Concello. Houve un incidente, que foi moi curioso, que foi un coche da policía da CNP que viñeron, iban dous, baixou un, tuvo indicando para que pasara o coche, e a consecuencia foi que rascou o coche e parece que o volardo lle afectou un pouco. A intención do goberno local é manter estes pivotes. Segundo adiantou César Mosquera, non hai data para a súa retirada. Simplemente por aí non resiste, non está diseñado, non resiste que pase ese volumen de tráfico. É un perigo para os que viven ali, que creen que están nunha zona peonil, danse a volta, salen ou escapan un neno que sei, igual está debaixo dun coche. E aparte, nin o pavimento está para eso. Recordemos que a instalación destes elementos estivo rodeada de polémica. Tanto os partidos da oposición, PP e PSOE, como os sindicatos policiais manifestáronse na súa contra. O futuro colexio de Portosín podería entrar en servizo no curso 2025-2026. Estes son os prazos que manexa o Executivo local, inmerso agora no proceso de adquisición dos terreos para poñelos a disposición da Consellería de Educación. Xa hai acordo con varios propietarios, mentres que noutros casos haberá que recorrer a expropiación. Visto o avance das negociacións, o Concello confía en poder poñer a disposición da Consellería os terreos para o futuro colexio de Portosín a finais do verán. Que nós agora vamos a poñer os terrenos a disposición. Eu calculo que a final de verán podemos xa ter con algúns dos propietarios un acordo xa con eles, e outros temos que ir á expropiación, e queremos ao final do verán xa poñer os terrenos a disposición, que empecen co colexio, canto antes, a ver se somos capaces en 2 cursos escolares ter o colexio, porque condiciona tamén a retirada do colexio que está en Coira, non? Sabedes que isto é un convenio que temos entre 3 administracións, que é a local, que nos poñen os terrenos, a Consellería de Educación fai o colexio novo, e a Costas do Estado retira o colexio vello, e tamén regeneramos toda a playa de Coira. A pasada semana o alcalde mantiña unha xuntanza co conselleiro de Educación para analizar o estado deste proxecto, así como outras necesidades en varios centros educativos do municipio. Temos unhas poucas, algo de humedades aí no colegio, e agora, unha vez que acabo o curso escolar, pois facer un pouco de mantenimiento, e tamén en xuño, no colexio de xuño, o que é o cierre perimetral, tamén queríamos metelle unha raxa nova que tamén está en moi mal estado. E iso foi un poquinho a reunión que tivemos co conselleiro. Aínda que o mantemento destes centros é competencia do Concello, solicitaron colaboración á Consellería para axudar a financiar as actuacións máis custosas.
E a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, a través de Augas de Galicia, iniciou esta semana diversas actuacións de conservación e mantemento en varios treitos do río Té, en Rianxo. As tarefas teñen como finalidade a retirada de árbores e biomasa presente na canle fluvial para evitar atoamentos, así como en labores de roza selectiva de arbustos coa fin de reducir a súa competencia coas especies arbóreas propias do bosque de Ribeira. Os traballos están previsto que se prolonguen por un período dun mes aproximadamente. Dende Augas de Galicia destacaron a importancia deste tipo de accións no marco do programa de mantemento, conservación e mellora dos ríos que leva a cabo principalmente nunha zona que aparece catalogada como de alto risco potencial significativo de inundación. Este venres arranca en Ribeira a Mostra de Teatro Infantil. Nesta 24ª edición participarán 10 agrupacións de diferentes concellos. Por primeira vez participarán todos os municipios da comarca. O grupo de teatro do CEI Plurilingüe de Arte será o encargado de inaugurar a Mostra Infantil de Teatro de Ribeira, que arranca este venres e finalizará o próximo 8 de xuño. Participarán un total de 10 agrupacións de concellos, colexios, AMPAs e entidades de toda a comarca. Como novidade, contará por primeira vez con agrupacións teatrais infantís de todos os concellos da comarca da Barbanza, é dicir, os 4 concellos van a estar nestas actuacións durante estas xornadas. Van a ser un total de 10 formacións, teremos connosco o Grupo Municipal de Ribeira, o Grupo de Teatro CEIP de Artes, Grupo Alondra de Palmeira, o Colexio Ballón, outros grupos das AMPAs de Banda Seca e Cadreche, da Pobra do Caramiñal. Están tamén os grupos Teatrinclis e Pataca Macabra, da Asociación Airiños de Rianxo, o Grupo Mimarte de Boiro e o Grupo Municipal Bacalouras de Rois. A clausura da mostra terá lugar o sábado 8 coa estrea de Un estrano día a cargo do Grupo Infantil Municipal de Ribeira, que baixará o pano ata a vindeira edición. Todo o que ides a ver na nosa función está todo creado por eles. Eu creo que hai moito máis do que eles ven de fondo, hai moita crítica social, ainda que eles non acaban de ver, hai moito tal. E a verdade é que este ano estou moi contento de poder facer, levaba anos intentando facer que a obra fora algo feito por eles, total e absolutamente, desde o guión. Tamén é bastante peculiar tamén, porque é algo que, bueno, eu creo que non é algo que non se veu nunca a forma de facer teatro. Todas as funcións darán comezo ás 7:30 da tarde no Auditorio de Ribeira. Son de balde e poderá retirarse a invitación media hora antes. A Corporación Municipal de Noia celebrou un pleno extraordinario que serviu para render homenaxe ao remeiro Caetano Horta. Durante o acto, que tivo lugar nun ateigado Coliseo Noela, fixóselle entrega da medalla de ouro do Concello. Foi unha merecida homenaxe a un deportista que leva collitados numerosos éxitos nos últimos anos e que repetirá este verán participando por segunda vez nuns Xogos Olímpicos. O Teatro Coliseo Noela foi o lugar escollido de xeito excepcional para celebrar este pleno extraordinario de homenaxe a Caetano Horta, un dos deportistas locais máis laureados. Dábase así resposta a un acordo plenario unánime dos grupos da corporación a raíz dunha proposta do Grupo Socialista, a que non dubidaron en sumarse o resto de formacións. Dende hoxe vas a ser un embaixador do deporte noiés, un referente para os nenos e as nenas, un representante dos valores do deporte, da perseverancia, do esforzo e, sobre todo, da honestidade. Dar os parabéns, como non, á súa familia, aos seus pais, por ter tamén acompañado e por ter feito posible axudalo a chegar a onde está agora. Parabéns a ti, Caetano, parabéns por todo o que has conseguido e por todo o que vas conseguir. É un reconocemento que che fai o povo, con todo o que iso significa. O povo de Noia é o que che fai ese reconocemento e é un acto importante de responsabilidade, porque a partir de agora o teu nome está ligado ao nome do Concello de Noia. E como xa se fixo, e se dixo aquí na alguna intervención, eres un embaixador deste povo. Sé xeneroso con el, como el está sendo contigo. Eu acordo de verche os correr pola barquiña por Valbarnos, por la barca ali por Manduca tamén. E verche hoxe aquí, pois, encheme de satisfacción e de orgullo, só que seas un veciño meu. Van a ser exposicións das Olimpiadas,
vas a disfrutalas moito máis, eu creo, vas a ter a todo un pobo, a toda unha rexión e a todo un país empuxando. Imos a ter a oportunidade de velo participar novamente nestas Olimpiadas de París. Logo dos seus éxitos en Tokio, estamos seguros que seguirá dándonos satisfacción e levando ben alto e deixando ben alto o pabellón e o nome de Noia en todo o mundo. Durante o acto, o alcalde Santiago Freire procedeu tamén á entrega da medalla de ouro do Concello, a primeira que se lle outorga a un deportista. Na súa intervención, o mozo non se esqueceu de ninguén, con agradecementos emotivos á familia, amigos, membros do seu club, fisios e patrocinadores, por acompañalo nestes anos, deixando unha mensaxe clara. Un placer que me deixades entrar durante uns minutos nas vosas cabezas e poder explicarnos así a miña historia. Queda pouco para París, exactamente 2 meses, dende hoxe, 27 de maio, ata a inauguración dos xogos. Animo-vos a todos a que andedes moi atentos a este pequeno plazo de tempo ata a final do día 2 de agosto. Porque sí, xa podedes ir apuntando, o 2 de agosto ás 12 da mañá será un antes e un despois na miña vida e tamén na vida de Noia. Será a primeira medalla olímpica para todos nós. Moitas gracias. Foi un máis que merecido recoñecemento dunha vila a un humilde rapaz que puido ver cumprido un soño. O Concello de Porto do Son brindou esta mañá unha recepción a Lúa Arufe, que ven de gañar o Europeo de Fútbol Sub-17 coa selección española. A sonense foi clave nesta vitoria ao meter 2 dos 6 goles na semifinal fronte á selección francesa. Con tan só 15 anos, a futbolista sonense Lúa Arufe proclamouse campeoa de Europa sub-17 coa selección española. O seu concello natal quixo brindarlle unha homenaxe esta mañá cunha recepción na Casa Consistorial, a que acudiu acompañada da súa familia. O alcalde e o concelleiro de Deportes fixéronlle entrega duns agasallos conmemorativos e agradeceron o seu esforzo por levar o nome de Porto do Son á elite do fútbol feminino. Como agradecemento, o concello vende establecer unha nova categoría nas subvencións deportivas para poder recoñecer a deportistas individuais que practican deportes colectivos. Gracias a Lúa nos tínhamos unha carencia en área de deportes que ao falarnos o máis Luís, tínhamos unha carencia moi grande porque tíamos deportistas individuales que participaban en deportes colectivos, neste caso era Lúa, non tíamos dotación económica para ese tipo de personas. Entonces este ano pois é oficial, van a sair unhas becas de deportistas individuales para aquelas nenas e nenos que participen en deportes colectivos, porque tamén son deportistas, fin a cabo, e cando salan as becas, pois terá a súa beca, porque ben merecida ten e ben ganada. O papel da deportista sonense neste mundial foi moi destacado, con 2 goles ante a selección francesa que lle deron o pase á final. O campeonato super emocionante, porque todo o mundo ten un sueño de ganar o campeonato de Europa e nós podémoslo facer. E a verdad que é da maior maneira, porque metemos un 6-1 a Francia que nadie se esperaba, e ademais que tuve a oportunidade de marcar 2 goles, super ben, a verdad, super emocionada. E despois na final, pois 4-1, ou creo que 4-1, pois super ben tamén. Con toda unha carreira por diante, esta promesa do fútbol ten claros os seus obxectivos a curto prazo. O máis inmediato é o Mundial, que se disputará en outubro na República Dominicana. Con respecto á vindeira tempada na que xa non militará no Victoria, Lúa non quixo desvelar aínda o seu futuro, aínda que agarda con acariciar pronto o seu soño de xogar en Primeira División. O soño máis grande e o máis alexado é xogar na Liga F, en Primeira División, pero bueno, antes de eso, pois teño pequenos objetivos que me van a levar a conseguir ese soño, ojalá. A organización da Gladiator Race non tira a toalla. Esta mañá presentaron no Concello de Pontevedra a cita que se celebrará esta fin de semana. Iso sí, están a traballar arreo para que sexa posible, porque o pasado xoves perderon todo o material que se ia utilizar na proba nun incendio que están convencidos foi intencionado. O pasado 23 de maio comezaba para os organizadores da Gladiator Race unha auténtica proba de esforzo e resistencia. Un incendio na nave que empregaban como almacén arrasaba con todo o material que tiñan previsto empregar para montar a proba que se celebra esta fin de semana en Pontevedra. Isto foi creo que o miércoles a noite ou así, que repito, foi un incendio intencionado, 100%, foi con ganas de reventar a Gladiator Race directamente. Dende entón traballan a contrarreloxo para que a proba pontevedresa poida ser unha realidade. Estamos a Marte, nos quedan 4 días, estamos traballando 15 horas o día e noite, hai, pois iso, ahora mesmo 6 carpinteiros traballando arreo aí no recinto ferial, e decir, aquí hai un obstáculo grande que era o Mont Blanc, que realmente era a estrella da Gladiator Race, e que a xente, pois, un pouco a dificultad do evento era esa,
bueno, é imposible chegar ahora mismo, pero o resto van a estar, repito, o se non está Montblanc, vamos a ter 3-4 máis que os vamos a complementar, entón, bueno, un pouco, pois, é iso, decir que a xente pois, non veña que pensando que vai ser unha Gladiator peor, vai ser diferente e... Os organizadores garanten que esta fin de semana na Illa das Esculturas haberá 40 obstáculos que os deportistas terán que superar na versión máis longa da proba. Actualmente hai xa 1.650 inscritos na carreira de adultos que se celebrará o sábado. O domingo será a quenda dos nenos con 340 participantes. Incluso pensei de cancelala definitivamente, pero bueno, había, repito, mogollón de xente detrás e ao final, pois, creo que se vai a facer e ahora mismo a martes eu penso que o evento, vamos, o que dicía Anabel, será un éxito e repito, non será igual, pero eso, será diferente este ano por circunstancias, temos que facer un evento un pelín diferente, pois xa digo, a diversión todo o que metemos todos os anos se vai a volver. A Gladiator Race terá tamén a súa vertente solidaria. A proba colabora este ano coa Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra, destinando unha parte das inscricións. E preto de 600 ciclistas daránse cita esta fin de semana no Concello de Poio. O sábado celebrarase a segunda CXO e o domingo a Mini BTT. No primeiro dos casos, é a proba máis importante da tempada en Galicia, na que ademais se repartirán os mellots desta tempada. Ademais, o Poio Bike será o primeiro en dar o mallot na categoría infantil que se estrea esta tempada en Galicia. Esta proba, na que esperan participen aproximadamente 250 persoas, comenzará ás 3:30 da tarde e competirán na categoría sub-23, Máster 60, Máster 50, Máster 40, 30, Junior, Elite, Cadete e Infantil, tanto en feminino como masculino. No caso da Mini BTT, o que se vai celebrar o domingo, vai arrancar ás 9 da mañá e neste caso pois agárdase a participación de 300 ciclistas. Desde el Poio Bike Club y desde el Concello de Poio, pues seremos los primeros en dar el maillot de campeón en la categoría infantil que este año se estrena en Galicia. Entonces, para nosotros y para el Concello es un orgullo poder colgar este distintivo a la categoría infantil. Como escuela, que como el Poio Bike Club tiene una escuela de más de 80 niños y niñas, pues es un orgullo poder albergar este campeonato gallego y poder entregar ese maillot a los infantiles, así como las distintas categorías cadete, junior, sub-23, élite, etc., ¿no? Féminas y máster. Gracias ao seu traballo van a convertir a Poio, pois en este caso no fin de semana, no epicentro do ciclismo, tanto do deporte para os máis pequenos, deporte escolar, e unha proba, como ben dixo pois o presidente Paco, que vai a conseguir que máis de 250 corredores estén no noso concello, pero xa non eles, senón que todas as súas familias pois van a pasar todo este fin de semana no noso concello. E saiban tamén que Iván Sangiao en homes e Jessica Varela en mulleres foron os gañadores absolutos do Trail de San Isidro na modalidade longa de 21 km celebrada este pasado domingo na Pobra. Os vencedores na distancia curta cun percorrido duns 15 km foron Manuel Canoura e Rebeca Mariño. A proba contou cunha participación dos 150 corredores, os que se lle sumaron tamén a maiores un cento de persoas que participaron na andaina. Inscrita no Circuito Trail Series 2024 que organiza Arousaneo, o Trail de San Isidro era a terceira e derradeira proba do circuito, polo que nela se decidiron tamén os gañadores finais da xeral, sumando as tres competicións, a da Ponte en Porto do Son, a de Outes e, por último, esta de San Isidro na Pobra do Caramiñal. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, nova edición do programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.